Dende que nace a xeoloxía como unha ciencia, unha das grandes cuestións por resolver é como é posible que se formen as montañas, as cordilleiras. Ben, o noso planeta ten uns 4.500 millóns de anos. Solo por culpa da erosión xa non debería existir ningún tipo de montaña, ningún tipo de relevo. Entón, como é posible que sigan existindo? Pois a única posible solución é que estas cordilleiras, estas montañas, sigan a formarse nun proceso continuo. Tradicionalmente existían algunhas ideas que intentaban explicarlas, coñecidas como ideas fixistas, pero xa dende hai moito tempo que as máis acertadas serían as ideas mobilistas. A primeira persona a que nos imos referirnos como alguén moi importante neste aspecto é Alfred Wegener. Alfred Wegener basaba a súa teoría nun movemento dos continentes ao longo do tempo. Deste xeito, todos os continentes actuais antigamente estarían todos xuntos nun supercontinente que el chamou Panxea. Por que en que basaba el a súa teoría? Ben, pois el describía algo así como que os continentes podían desplazarse sobre as capas inferiores e pois podían xuntarse, separarse e en estos, cando xuntaban, podían chocar entre eles e formar estas cordilleiras. As probas nas que se basaba Wegener era froito pois de moita da súa investigación. El era meteorólogo, viaxaba, estudaba e sempre aplicaba o método científico. Algunhas das súas probas máis coñecidas é, por exemplo, os seus argumentos xeográficos, basándose na forma que teñen os continentes actuais. El suponía que se os xuntábamos, pois podían formar unha especie de rompecabezas, é dicir, que estes continentes encaixaban entre sí. Claro, moitísimos investigadores daquela pois decían que evidentemente non coincidía todo isto perfectamente, o cal poderíase explicar, segundo Wegener, pois por unha posible erosión das costas, unha erosión do litoral, que ademais pois que o nivel do mar podería baixar ou subir e claro, isto podería afectar. Que ocorre? Que cando temos en conta ou cando estudamos non só os continentes, a parte emerxida, é dicir, a que vemos, senón as plataformas continentais, por exemplo, isto que vemos aquí dunha cor pois marrón un pouco máis oscura, é evidente que os continentes aínda encaixan máis, se cabe, entre sí. Ben, máis argumentos, pois, por exemplo, se vemos como está Sudamérica e África, se en algún momento estiveron xuntos, pois a vexetación, a fauna deste lugar, pois tamén debería ser parecida nesa época. Entón, se estudamos o rexistro fósil, pois efectivamente vemos que existe unha gran variedade de especies que agora mesmo xa non existen, que viviron en sitios que hoxe en día están moi afastados entre sí, como Sudamérica e África, como incluso a India, a Antártida ou Australia, de fósiles que agora non existen, pero que daquela estaban justamente neses puntos. A única explicación, se as teorías de evolución de Darwin son correctas, é que estes sitios daquela tiñan que estar xuntos. Pero eso mesmo tamén debería ocurrir, por exemplo, cas formacións mineralóxicas, e vemos que, efectivamente, isto tamén ocurre. Por último, un argumento moi rechamante son os argumentos paleoclimáticos, e isto debería ser algún tipo de presencia na antigüedade de mesmas condicións climáticas. Un exemplo son as tillitas, que son un tipo de rocha que se forma nos glaciares. Lembrade, tipo de rocha formada nos glaciares, non son glaciares en si mesmos. Ben, pois, se eu atopo este tipo de rocha, eu xa deduzo que nese sitio tivo que haber un glaciar. Ben, pois se eu atopo exactamente unhas tillitas nestes puntos do mapa que estades a ver, como é Sudamérica, como é a parte sur de África, como é a India ou como é o sur de Australia, vale, pois podo deducir que neses puntos, en algún momento de historia, puderon existir glaciares. Pero se ademais podo datar estas rochas, é dicir, ver de que época son, e coinciden no tempo, pois teño que deducir que no mesmo período de tempo, na mesma época, estes 4 puntos tiñan as mesmas condicións climáticas, é dicir, que todos eles pois estaban baixo unha glaciación. Algo que sería así, e efectivamente coincidiría co mapa que propón Wegener. Ben, como vemos aquí, as ideas de Wegener teñen moitas probas, teñen moito sentido,
non son, bueno, como sabemos agora, pois non van ser de todo aceptadas, e sobre todo non foron aceptadas no seu momento por varios aspectos. Primeiro, porque foi demasiado revolucionario para a súa época, e pola outra banda era porque el non soubo explicar de forma axeitada cales eran as causas deste movemento. El basouse en dúas causas: as forzas polífugas e o frenado mareal. As forzas polífugas é o que vos tedes no libro como fuga polar, que consistiría en que esa rotación da Terra que fai que o noso planeta estea un pouco achatado polos polos e un pouco extendido no ecuador, esa forza que se vai xerar durante o proceso de rotación é o mesmo que faría que os continentes pois desprazasen un pouco dende os polos cara ao ecuador. E do mesmo xeito, o frenado mareal, é dicir, que neste movimento de rotación influído pola atracción gravitatoria do Sol e da Lúa e que, por tanto, tira das mareas, tamén tiraría dos continentes cara ao oeste. Dúas percepcións de Wegener que, como veremos en temas posteriores, pois non eran do todo correctas. Antes de rematar, lembrar que algo que iba a decir ao principio, pero esquecín por completo, que isto que vos acabo de resumir son as páxinas 276 e 277 do libro. De momento, nada máis. Adiós.